Moi boas, mister, que tal, como estamos? Unha semana máis. Sí que é certo que unha semana que seguramente foi costa para arriba, vense dúas derrotas, non se está obtendo os resultados que se queren, pero como ves o equipo anímicamente o día de hoxe, sobre todo tras o encontro do Sarriana? Bueno, hoxe, boas tardes. Hoxe os vexo algo mellor. É certo que foi un resultado moi duro por como sucedeu todo. O equipo estaba un pouco baixo de moral, bueno, pero hoxe a verdade xa pasaron 4 días e están un pouco mellor e hai que levantarse, hai que mellorar as cousas que fixemos mal, sobre todo situacións de partido, lectura de xogo, de situacións que, bueno, que a veces unha expulsión, un gol, bueno, hai que saber levantarse moralmente. E temos este fin de semana outro examen, o do fútbol. Vennos un equipo que está moi necesitado, na parte baixa está vendo unha guerra moi grande, hai 5 ou 6 equipos implicados que vai vir a por todas, entonces nós temos que gañar como sexa, volvemos a casa, necesitamos a nosa xente, bueno, temos que facer un bo partido. Encontro do sábado pasado, quero que me fales un pouco do encontro ca Sarriana, un partido no que a primeira parte o equipo demostrou un gran nivel e onde a segunda parte, por uns factores ou outros, a Sarriana conseguiu remontar e deixouse ganar estes 3 puntos. Sí, fixemos moi bo partido, moi bo, de feito íbamos 0-2, podemos ir 0-3, 0-4, e bueno, é un problema que estamos tendo neste ano, non sei se é un pouco inexperiencia de todos, de xogadores, de cuerpo técnico, de todos, que en cuanto veñen mal dadas ou pasa algo no partido que non contábamos, primeiro foi ese gol de Azael a punto de chegar ao descanso, que, bueno, chegas ao descanso un 2, cando realmente estás facendo unha primeira parte espectacular, que parecía que iba a ser 0-3 e que xa ibas a resolver o partido, ao final vaste un 2. E nada máis salir do descanso, non entramos mal de todo, os primeiros 5 minutos ou 6 son bons, e de repente pasa a expulsión de Mella. E non o equipo caise, e non podemos, non se pode caer un equipo porque é certo que é duro, esos 2 golpes están conseguidos e o xogador ao final está pensando, bueno, un partido que parecía que iba a ser unha festa, que íbamos a gañar fácil e que iba a ser, e de repente en 8 ou 10 minutos pois pasas a estar gañando un 2 e estar con 10, pero non nos podemos caer. É un defecto do corpo técnico, un defecto dos xogadores, hai que falalo, evidentemente hai que mellorar tácticamente, porque realmente en ese inte xa ningún xogador contaba con gañar, e non pode ser. O fútbol está cheo de exemplos de que aguantan con 10 xogadores, cambian un pouco a maneira de xogar, e bueno, aí falta-nos experiencia, é a realidade, pero non saca que os primeiros 45 minutos que fixemos en Sarria, incluso a directiva deles, todos, que estábamos sendo moi superiores, e non gañas. Ese é un problema. O Ourense está líder ahora mismo porque leva 2 xornadas ou 3 xogando mal, estando mal, está gañando un 0, 0-1, un 0, non está ben. E iso falle que este líder, porque va a haber un momento que Ourense por plantilla e por todo vai xogar ben e vai volver a gañar ben, pero cando non está ben gañar, e sobre todo cando hai situacións de partido que se nos dan, o Villalbés alá, fomos mellores que eles se quedan con 10, parece que, bueno, no minuto 60, certo que non foi tanto tempo como a nós, pero defenden o resultado, se meten, empezan a facer outro fútbol, e, bueno, teñen máis experiencia, pois hai que gañala, hai que gañar esa experiencia. Despois deste encontro, lóxicamente sempre se mira a clasificación, crees que o equipo xa se está descolgando dos 3 primeiros moito? Non creo que o liderato sí que é certo que está moi lonxe, porque ten que fallar 3 equipos, bueno, o mesmo lle pasa a Arousa, sería unha machada que a Arousa conseguira gañar a Liga, pero bueno, nós a realidade é que estamos cuarto na clasificación, a mellor clasificación na historia do Estradense, hai que ser realistas, estamos tendo moitos problemas, xa o decíamos antes, e bueno, agora cando cheguemos ás 18 últimas xornadas miraremos cantos puntos necesitamos, que se podemos ser segundos, terceiros, se podemos ser primeiros, evidentemente vamos a loitalo, pero bueno, é o que levamos todo o ano. Cando íbamos primeiros xa o decíamos que era unha tontería facer cábalas, que total hai que esperar as
8 últimas xornadas e aí pois decidiremos se necesitamos 6 vitorias, 5 vitorias, 4 vitorias, pois o que sexa sacaremos a calculadora, pero de momento que hai que intentar sumar de 3 en 3. Xa falando un pouco do calendario, é un calendario moi complicado, a verdad bastante duro. Despois a visita do Racing Villalbés, saídas moi complicadas, xa estamos moi cerca de Semana Santa, esos dos encontros seguidos como é un Somozas e un UD Ourense. Como ves a plantilla preparada para todo eso, tanto en tema de lesións? Bueno, a ver, a plantilla ben lastrada porque temos 2 lesións de larga duración e perdemos un xogador que foi Manu Vilariño, non veu nadie. Ao fin e ao cabo somos unha plantilla de 20 xogadores e 2 non están, entonces partimos con, bueno, desventaxas en ese aspecto. É certo que ahora cualquier cuestión que pase, Gamarra pequeña lesión, Juanín ahora unha pequeña recaída, Elías sí que nos lastrou moito, a súa banxa que fora tan pronunciada, estamos con problemas de gripe, pasou Jaichenko, pasou Coque, pasaron antes Brai Vidal. Bueno, estamos tendo problemas, pero non pasa nada, nin creemos, os que están competindo moi ben, non se perdeu puntos contra Londres ou contra Sarriana por ser a plantilla curta. É certo que nos hubiera habido, sobre todo nun partido do outro día, ter máis cousas no banquillo. Teníamos un equipo moi ofensivo, non tiñamos nadie de medio campo nin na defensa para poder realizar un troco. Pero bueno, non son excusas, xa estivemos así a outros partidos e gañamos, así que si antes non había problema, ahora tampouco. Xa falando un pouco máis do encontro desta fin de semana, no que xa analizaches, pero quero que fagas un pouco hincapié a afición, que invites a vir ao encontro, porque é un encontro moi importante. Bueno, pois que veñan, nos animen, que nos arropen, que estén con eles, sobre todo, porque é o momento. A realidade é que é o momento de que estén co equipo, de que se demostre que estén co equipo. É certo que fixeron unha tempada espectacular os xogadores, neste intre é o momento de que teñen que estar, teñen que vir ao campo, teñen que estar cos xogadores, os xogadores teñen que notar ese aliento, porque, bueno, veñen dúas derrotas duras, necesitamos, é o momento de estar unidos. Moitas gracias. A ti.